Hai 14 anos que o Tribunal Superior de Xustiza de Madrid ordenou eliminar os 3 pasos a nivel da praza da Igrexa de Lourizán. A plataforma defensora da Praza dos Placeres remitiu un escrito ao Tribunal para que inste o Ministerio de Fomento a cumprir a sentencia que o propio Tribunal emitiu e que posteriormente foi confirmada polo Supremo. Os responsables políticos non acaten as sentencias ni as resolucións judiciales firmes que non se pode xa facer nada máis que acatalas, porque chegou ao máximo órgano judicial e fagan o loco, ou se pasen polo forro, pois é moi penoso. Incluso tan penoso que se te posa a pensar, ou a mí me dice a xente pola calle, é porque aquel lle fan isto e executan a sentencia cando é a veces cousas insignificantes e estos fan o que lle dá gana. Os veciños denuncia que non se ten dado ningún paso para a supresión dos pasos a nivel e que lonxe de propor unha solución, a Administración segue a dar voltas para non executar as obras necesarias. En vez de ter a maquinaria en marcha para solucionar, teña a maquinaria en marcha para confundir tal como al otro lado de la vía, faloche de escritos oficiales, al otro lado de la vía no vive nadie, si pasa por aí alguien es porque le da la gana. Lóxicamente, tía uns señores que están alá en Madrid e que eu non os coñezo e seguramente ningún deles o mellor conoce os Placeres, teñe que demostrar que ao outro lado hai unha población que pasa de 1000 personas, porque solamente no colexio creo que hai unha población de 800 rapaces que teñen que entrar e sair a lo menos 4 veces ao día, uns veciños, unha xente que vai á igrexa, ao marisqueo. O colectivo veciñal, ante a falta de resposta por parte do Ministerio, solicita que lles permita a eles mesmos realizar as obras de maneira subsidiaria. Entón, hai unha fórmula que é sostén non ten interés, eu o fago subsidiariamente. É dicir, señor magistrado, ou usted busque técnicos, ou facemos un concurso e vamos facer ese proxecto de redacción da ejecución da sentencia, de construción da solución a ese. E vámoslo facer con exposicións públicas, verdade? Con períodos de alegacións, mirando os costos escrupulosamente. O requerimento presentado polos veciños dos Placeres resposta ao informe da Secretaría Xeral de Infraestructuras, dependente de Fomento, que propón soterrar vehículos e peóns e que eles consideran inviable, xa que multiplicaría como mínimo por 4 o custo de soterrar o tren. Os mismos técnicos dicen a solución en uns informes é soterrar o tren, o máis rápido, o máis eficaz, o que dá solución á sentencia e o máis barato.